E agora que xa falache, xa tendes ideas, estupendo. Decíalle a un grupo que afortunadamente as ideas non son como as mazás. Se eu teño unha mazá e xa dou, eu deixo de ter esa mazá. Pero se eu teño unha idea e a comparto contigo, agora os dous temos unha idea. Entonces, como compartir e vivir, vamos a compartir todas as ideas que tendes, logo que non cheguen 25 proxectos que son exactamente iguales. Quer decir, isto, copiar é un arte. E copiar ben é algo que hai que aprender a facer. E digo-vos de verdad que inventar está sobrevalorado. Copiar ben é moi importante, hai que saber copiar ben. Copiar ben que non é fusilar, é extraer aquilo que nos vale e poñerlle o noso grande de area. Ao final, as ideas que se poden facer nun cole poden ser infinitas ou poden ser moi poucas. Desde que temos escola, vos decía antes que a mí me gusta moito a historia da educación, pois probablemente desde as primeiras e dúas, as escolas sumerias, que son de hai 5.000 anos, xa nos coles xa se probou todo o que se podía probar. É dicir, xa lle demos 3 ou 4 voltas. Non vamos a inventar nada novo, seguro. O que llevamos é a dar o noso toque. Vale? Así que este ratiño é para que compartamos as ideas que xurdiron, para que eu vos poda tamén aportar algunha idea máis e que vos vallades con un montón de ideas, para que se abre a proposta de polos creativos vos poidades presentar con certa posibilidade de éxito, vale? Para que se non abre a proposta de polos creativos, ahora que non está Emilio, vallades ao CFR de Coruña ou ao de Ferrol, o que vos toque a darlle salí a lata para poder usalo, porque non ter polo creativo non é necesariamente causa de non facelo, ou para que busquedes a un polo creativo cercano e vos saliedes con el, porque eso é fantástico. Non temos por que ter todos o noso polo creativo, senón que podemos aliarnos con coles da comarca, cercanos ou non tan cercanos, para facer estas ideas. Entonces, que grupo quere empezar? O dous. Ben, así me gusta. Digo, veña. Non. Claro, micro. Igual, si non nos decía. Sí. Aí está. Gracias. Non, é que se lle abriu isto. Bueno, nos pensamos en elaborar productos de venta para financiar una excursión de final de etapa primaria, implicando todo o alumnado, todo o profesorado, durante todo o curso. Eso é unha proposta, e logo o que queremos é que o alumnado emita todas as propostas de creación de material que vaya xurdindo. Nosotros vamos a propoñer artículos de venta como camisetas diseñadas, impresas con seus debuxos, chapas, imáns, pulseras, todo o que es con os medios textiles. Eso, en principio, todo esto para vender. Pero a mayores también vamos a propor una creación de una obra de teatro, donde vamos a utilizar moito material, papeles, cartóns, madeiras para facer o decorado, un grupo de guionistas para facer realmente a obra, elaborar a obra con todos os personaxes, e aí implicamos tamén o decorado, todo dependiendo de la división de traballo que vayamos facendo, implicar tamén as familias que axuden aos seus fillos de tramoyistas, os equipos de tramoyistas para esta obra de teatro, tamén un equipo de iluminación do escenario, os equipamentos de LED de distintos tons, de distintos cores, tamén un equipo de sonido, que aí metemos la amplificación, la utilización de los micrófonos, tanto individuais como tamén colectivos por enriba do escenario, todo o que implica o vestuario, tamén con os textiles, implicando tamén as familias que axudan en el vestuario, repartindo as tarefas. Bien, tamén a elaboración de un vídeo, un tráiler para a publicidade desa obra. Despois tamén
Seguiremos la elaboración das entradas, promocionando para a venta das mismas, tamén creación de podcast, unha chamada aos medios de comunicación, radios, con as cuñas de publicidade, periódicos locales. Bien, tamén a búsqueda dun lugar de representación implicando o Concello, dependendo da amplitud, da montaxe. Sí, depende de como aborden todo isto, si necesitan moito espazo, pues que se busque na vida implicando o Concello para que lles ceda pues unha sala de teatro, un salón de actos, e tamén a búsqueda de financiación para elaborar todo este material, non só que nos vamos a entregarlles, sino que eles busquen a financiación das madeiras, dos cartóns, das telas. Bien, compartir posteriormente, unha vez rematado todo isto, para todo o curso, compartir con outros centros, trabajar tamén la oratoria, que expliquen o éxito, os fallos en que atoparon, e que conten outros centros que ha sido a súa experiencia de todo isto, ¿no? Tamén temos en conta que todo isto son o que aprendemos ao longo do todo o curso, son coñecementos transversais, tanto nas áreas matemáticas, todo o campo da financiación, todo o campo matemático da financiación, das contas, necesitamos isto, necesitamos máis, da lingua, todos os guións, os artigos de periódico, todo lo que son la competencia digital, todo lo que teñen o que deben de ir coñecendo respecto dos medios audiovisuais, son vídeos, o tema tamén da elaboración da obra dentro da competencia social, se é unha obra histórica, se é unha obra real, se é un ensayo, o que eles poderan ter. E logo tamén todo o que pode implicar dentro do horario lectivo os recreos activos, o traballo que van facendo durante esos tempos de lecer para elaborar todo este material que temos que sacar adiante. E, esta é a nosa proposta. Lle damos un aplauso. Se na Wikipedia ahora chegar a casa buscades venirse arriba, sale o equipo 2 facendo a súa reunión. Eu casi me xogo algo a decir que coa obra ben teñen e o resto de material que vades a vender casi que non daría tempo. Eu creo que coa obra ben tendes. Se queredes facer camisetas e estas cousas, está moi ben facer camisetas de distintos equipos, o equipo de tramollistas, o equipo de tal, e xa está. Porque, eso, a verdad, que ventaxas ten? É unha boa idea. Parecese moito, ou ten moito que ver co proxecto LOBA, que supoño que algúns de vos coñecedes, que a aprendizaxe, a ópera como vehículo de aprendizaxe, o que significa LOBA, que o que fan é montar unha ópera de cero. Esa idea de ter un proxecto enorme, que parece imposible, a mí me vades a decir o que é imposible despois de facer 7 traxes de Stormtrooper, 300 personas desfilando e lograr 10.000 persoas na Plaza do Obradoiro, entre todo Santiago, vendo como Darth Vader pasa revista ás súas tropas mentras son a marcha imperial tocada por gaiteiros, que isto é como moi friki. Pero decía Terry Pratchett, non sei se vos sona Terry Pratchett, é un escritor de fantasía e ciencia ficción, así moi humorista, que as cousas de probabilidade entre 1 millón saen ben 9 de cada 10 veces. O sea que normalmente hai que tirarse á piscina con unha cousa gorda, porque é máis fácil que saia adiante unha cousa gorda, casi imposible, que unha cousa pequena. O sea que eso seguramente sairá ben, sairá moi ben. Sempre que ir a máis, para quedarse en menos. Sairá ben. Que cousa chula ten? Pois ten unha cousa moi chula que é que todo o centro colabora para sexto. E ti sabes que estás traballando para que vayan os de sexto, pero algún día ti estarás en sexto e todo o centro colaborará para que vayas ti. E iso xera comunidade. Iso que fai é xerar unha comunidade moi forte, porque temos un obxectivo común como centro,
e que se vai a convertir na nosa seña de identidade. E un problema moi grande que temos en educación, sobre todo a medida que os chavales chegan á secundaria, é o que chaman en inglés, bueno, a falta de pertenza ou o sentido de pertenza, que non nos sentimos parte de algo. E iso hai que traballalo nos centros. Entón, é unha idea moi boa. Tamén é importante recordar que iso ten que ver tamén coa competencia científico-matemática, non só matemática, porque se as cousas non teñen o tamaño e o diámetro que teñen que ter, pois a tramolla se nos va a caer e esas cousas. Quer decir que ao final, para un profe con ollo un pouco entrenado, calquera oportunidade é unha oportunidade de aprendizaxe. O sea, eu me sinto capaz de enseñar calquera cousa con calquera cousa, porque xa sabedes o chiste do los hormiguero come hormigas, la hormiga 2 puntos, pois isto é tal cual. O coñecedes todos, non? Vale. Seguinte equipo. 3. Que quen de unha obra de teatro pode decir unha peza de audiovisual con sombras, pode decir un vídeo, pode decir... Vale, a partir de aquí podedes ir tirando de todo o que queirades. Dalle. Vale, nós no grupo 3 a nosa idea xira en torno á creación e tamén no diseño de camisetas personalizadas para poder todo en torno ao diseño, a costura, a creación das nosas chapas, tamén do noso propio logo que pode ir impreso na chapa. E o relacionamos co deporte porque pódense utilizar logo para facer campeonatos dentro do colexio e tamén encontros intercentros para a promoción do deporte. Buscamos tamén a implicación das familias para que poida vir a algunha familia a ensinar aos nenos a como utilizar a máquina de coser. Falamos tamén como unha idea nova a de que os nenos de educación secundaria poidan ir aos colexios de educación primaria e ensinarles como se utiliza, e incluso tamén alumnos e alumnas das ensinanzas artísticas. Como difusión, parecenos importante tamén a realización de cartéis, a utilización da radio escola, tamén a implicación das radios locales, utilizar a página web do colexio para publicitar esta idea, e a utilización de códigos QR. Por que utilizamos esta idea? Pois principalmente para a búsqueda do fomento da aprendizaxe cooperativa, acercamento da familia escola, creatividade e sobre todo o tema do reciclaxe, porque a nosa idea é intentar reutilizar telas que teñan na casa. Falamos tamén logo da idea do patronaxe, a realización de colgantes coas propias telas que poderían vender. E tamén surdiu máis adiante a idea de realización dunha carreira solidaria e a participación cunha ONG da Contorna para poder tamén implicala. E basicamente esta é a idea. Vale, comentáballes que esta camiseta que el leva non, porque esta camiseta leva unha costura por este lado, pero hai moitas camisetas que vos dades conta que non levan costura para os lados. Entón, esas camisetas, se lle dades un pique aquí, coa tixeira, librades do que está cosido e empezades a tirar, fai un fío grosso e longo, que logo podedes utilizar para trenzar e facer colgantes, podedes facer un pequeno telar moi sinxelo con cartón e con eso facer pequenas alfombriñas moi sinxelas, e un modo de reciclar, por exemplo, camisetas vellas que todos teñen na casa, esas camisetas que xa foron camiseta de pijama, camiseta de pintar e camiseta de la playa, que son así as vidas normalmente que ten unha camiseta, e cando xa non pode ser xa nin camiseta de pintar, pois rompemos, e eso nos dá pois para reciclar. E é moi importante recordar nos polos creativos traballar esta idea da reciclaxe e do ecosostible, de que non temos que mercar todo, que a basura dunha persoa en realidade é a materia prima de outra, non? Entón, isto, cando empezamos a repartir polos creativos, moitos nos decían, e los consumibles e o material, digo, pero é que material hai moito, o que temos é material de máis, o que temos que darlle uso. De feito, os retos que plantexamos para os polos creativos que xa están en funcionamento, lles plantexamos uns retos e o que lles pedíamos era fundamentalmente que usaran, si se podía, o cartón
das caixas coas que viñan envoltas todas as cousas dos polos creativos, porque non é algo que me sobra e teño que tirar, é unha materia prima fabulosa para facer un montón de cousas nos centros. E, bueno, hai un montón de ideas. Entón, está moi ben esta idea de facer unha carreira e de darlle un certo aire solidario, e lles comentaba que unha cousa moi chula pode ser decirlle aos nenos: imaginadevos que recaudamos 50 euros, 100 euros, que me dá igual, buscade que ONGs hai na vosa zona e decidide a cal lle vades entregar. E aí vos dá pé a facer outra cousa moi interesante nos polos, que é entrar na ética. Valen todas as ONGs? Deixamos algunha fora? Como elixo a ONG a que lle dou diñeiro? Por afinidade ou teño algúns criterios? Como vou a xestionar esta cuestión? E entonces entramos en outra serie de cuestións de debate ético que non van a estar fora dos polos creativos, porque hoxe é decidir a que ONG lle dou o diñeiro da carreira solidaria, pero o mellor mañán é ético utilizar esta inteligencia artificial. O debate pode empezar en unha cousa moi sinxela e moi concreta, que é relativamente fácil de pilotar por vos, pero logo pode complicarse todo posible, porque se eu saco ese melón aquí agora, pois pedimos pizzas para cenar. Porque se agora eu vos digo que nos polos creativos tamén se pode usar ChatGPT, e se debe usar ChatGPT, e se pode e se debe usar Midjourney e Stable Diffusion para xerar imaxes por inteligencia artificial, pero non vale calquera cousa, e hai dereitos de autor, e de quen son os dereitos de autor, e por que vamos a utilizar con esas imaxes unha licencia Creative Commons, e cal vamos a utilizar, si comercial, non comercial. É un debate ético, e tamén forma parte dos polos. E se presentades un proxecto, que vayan esas cuestións tamén, porque son cuestións importantes. Ahora mismo, o reto máis grande que temos na tecnoloxía non é a tecnoloxía, é a ética. É o reto máis grande que temos. Para chegar a esa discusión, é certo que hai que empezar a manexar a tecnoloxía e desmitificala, perderlle medo. Pero unha vez que lle perdes medo, ten que entrar ese outro debate. Entrade con cousas moito máis concretas, non con unha cousa etérea como é a inteligencia artificial. Vale? Moitas gracias. Siguiente grupo. Catro. Bueno, nos partimos dun cole de primaria diverso, con moitas nacionalidades de procedencia do noso alumnado. E entón empezamos, pensando así en pequenos, medianos e grandes. Os pequenos, a idea sería traballar, coñecer esos países de procedencia, non? Ese sería o noso problema, o noso punto de partida, non? E os pequenos traballan cos bots, un mapa, percorridos para chegar a tal país con tal mapa e demais, podría ser, con tal bandeira. Os medianos estarían espera, non. Sí. Sí, ibas ben. Sí, iba ben. Os outros, os medianos, axudarían para o grupo de pequenos que chegara a cumplir o obxectivo, co bot chegase ao país que tiña que chegar, axudarían a imprimir en 3D un animal típico da zona do país ese. E o enlace cos grandes sería que os grandes estarían preparando con croma un teatro de marionetas que tuvera que ver na que os protagonistas fosen os animais impresos anteriormente. E aí xa nos enrollamos co croma de marionetas, non? En donde aí poderían entrar as familias para coser, para aportar palabras, vocabulario e demais. Nos sofisticamos un pouco máis, axudados por Fátima, pensar incluso en facer un diccionario, un vocabulario que se podría gravar a pronunciación de nos diferentes idiomas e demais. Volvendo ao croma, ese croma, montaríamos unha cousa chulísima de marionetas cun croma que habería que escoller e demais. Faríamos tamén chapas para identificarnos e demais, pero, habería que facer algo con o día o día do estreno dese croma, que, por suposto, que podería quedar grabado, pero non renunciábamos aos pinchos de despois. Entón, habería unha representación de verdade, con pinchos cociñados, tamén pinchos multiculturais, cociñados polas familias, cos nenos e nenas polo medio, non? Isto quedaría aí, quedaría máis ou menos pechado, pero despois habería que abrilo necesariamente a outros centros. O noso centro é un centro moi diverso, con outro centro moi diverso que haxa un outro lado.
ou nun centro nada diverso que haxa tamén outro lado. E aí tamén nos uniñou Fátima aí a potencialidade de que os nenos migrantes mudasen o seu rol como expertos, non? Eu son experto en Senegal, eu non é que sea de Senegal, é que eu son experto en Senegal. Entón, entrar nun cole non diverso, nun cole diferente, cun rol, o que sería agora, non? Empoderados, non? E por aí iría o asunto. Pero o fío de todo o proceso sería o diálogo, a asamblea, falar, de toma de decisións e demais. Perfecto. Vamos a darlle primeiro un aplauso. Seguro, algún de vos fixo pan cos seus alumnos ou alumnas? Sí. O pan que sae normalmente é unha cousa dificilmente comestible, que para usar de bala en unha ferramenta destas de guerra medieval, ben, pero para outra cousa, dificilmente. Para eles é o mellor pan do mundo, en su vida comieron un pan máis rico. Bueno, isto non só pasa cos nenos, eu recordo cando en pandemia na miña casa faise pan desde hai eóns, de sempre se fai pan 2, 3 veces por semana nun forno de casa. Eu recordo en pandemia cando vi as fotos da xente encantada de la vida de hacer pan, e eu dicía, eso non se pode comer. Pois a xente estaba encantada. O primeiro non se pode comer, o segundo xa sí, o terceiro xa sí. Por iso recordo cando decía, nos quedaría un croma chulísimo. Por suposto, porque é o seu. E porque o que che dá traballo ten unha sensación de reto. Cando logramos algo que é complicado para nós, que ten un certo reto, eu sempre lle digo aos meus alumnos que van a ser futuros profes, que o traballo do profe é encontrar un equilibrio moi difícil entre que sea suficientemente fácil para que todo o alumnado teña posibilidades claras de éxito, porque se aprende cando un ten éxito, pero suficientemente difícil para que teña sensación de reto, porque se non ten sensación de reto non nos resulta gratificante e non hai ese plus despois para a motivación, o que vos decía, do éxito, a autoeficacia, a perseverancia. Entonces, a sensación de reto ten que ser real e cando o consiguen é o mellor material do mundo, vale? E esa idea de empoderar está moi ben e moi necesaria, que traballen como fío conductor. Cando fun a ver este grupo, me decían, empezamos con unha cousa moi sencilliña e moi tradicional. Digo, bueno, pero é que eso non ten fin. Quero decir, unha vez que empezas por ese camiño, te podes complicar, e máis, te van a complicar eles xa solos, todo o que queiras e máis, e vas a ter que facer, esperade un pouquiño, porque se van a complicar eles solos, vale? Seguinte. Vedes que hai cousas que son máis tecnolóxicas e cousas que menos. Xusto antes de que empeces, as familias saben algo máis que coser. Hai familias, hai papás e mamás que soldan maravillosamente. Hai papás fontaneros, vale? Que fan o que... Porque eu cando digo soldar, eu teño amigos que soldan de verdad con soldadura de arco e me dicen, no, Fátima, tío, que faz é estañar. Eso é outra cousa, eso non é soldar. Soldar é o que facía MA, os que tendes unha edad, o equipo A, eso é soldar, outro é estañar, que é de mentira. Vale? Pero temos papás caldereiros que poden facer eso. Temos xente, papás e mamás, que sin ningún problema. Temos xente maravillosa que sabe diseñar planos. Temos papás e mamás periodistas que lles poden axudar a facer ese guión e seguramente para ese podcast e seguramente van a escoitar máis a esa mamá que a profe, porque es así, porque la profe es profe, pero la que sabe de la radio es esta señora. E así sucesivamente. Quero decir que mirade que pais e que nais tendes. Eso que preguntamos todos os profes a principio de curso de a que se dedica tu papá e tu mamá? Pois sacadelle partido unha vez na vida e leñe con brío que veñan, que non tendes que saber todo. Dalle. Vale. A situación de aprendizaxe ven en base aos inventos. Vale. Entón, bueno, buscamos traballar as competencias clave, obxectivos de etapa, das áreas, eso é o rollo que poñemos para que logo inspección nos aprobe a aprender. Exacto. Entón, ese é a base do proxecto e o fío conductor. Partimos dunha motivación, entregaríamos un puzzle por aula, terían que facelo, entón, en cada punto final, pois, sería un invento.
Isto, nada, vincularíase, pois, por exemplo, ca área de plástica, despois investigarían, pois, que é iso, cando se inventou, quen o inventou, para que sirve, vincularíase, pois, ca área de ciencias da natureza, cas linguas. A partir de aí, faríamos unha liña temporal porque teríamos que ubicalo nun momento temporal determinado. Entón, cada aula relacionaría ese invento con ese período histórico bueno, buscar información sobre ese período histórico e sobre o invento en concreto e como evolucionou. Aquí traballaríamos as matemáticas pola liña temporal, traballaríamos ciencias sociais. A liña temporal faríase pois con cartón, xa que hai que reutilizar as caixas estas na que veo material dos polos creativos. Poderíase facer con impresora 3D e a partir de aí, traballando as etapas históricas, pois ca máquina de coser farían os vestidos, por exemplo, a roupa das diferentes etapas. Poderían, en base á información buscada e o traballado, pois elaborar un croma, facer un vídeo, diferentes podcasts, bueno, volvendo ao tema do invento que lles tocou, mirarían que tipos de inventos hai, é dicir, pois, por exemplo, unha frauta, pois que tipos de frauta, terían que elaborar, o mellor con certas materias primas, algo que soara parecido a unha frauta, e incluso facer un invento novo, elaborar un invento novo. Esta sería pois a fase de creación. Aquí tamén traballaríamos dende pois, proxecto competencial, matemáticas, ciencias da natureza. Dentro da produción pois poderían facer carteles, un podcast, e chegaría a fase de difusión. E aquí a difusión faríamos unha festa para abrir as familias tamén e o contorno, para incluir a todo o centro. Entón, na celebración, pois mostraríanse eses inventos, tanto os elaborados polas diferentes aulas, como os creados dende cero. Cada grupo clase pasaría polos diferentes inventos e polas diferentes aulas, tamén estarían as familias pois escaneando uns códigos QR, chegarían ás creacións tanto en croma como os podcasts, como a información buscada en base ás características de cada invento. Bueno, poderíamos facer un escape room, fotos de... Aquí xa se nos foi un pouco a olla mogollón de cousas, pois que poderíamos vincular, exactamente. Venirse arriba. Douvos un par de ideas máis. En vez de darlle a cada clase o puzzle, deixade todas as pezas do puzzle en un gran cubo e que cada un colle unha peza e que a primeira fase sea encontrar a que puzzle pertenece, porque eso obriga a todos a ter que falar con todos e a dialogar en diferentes... E ademais que sea azaroso, que estean nunha... Pues, como cando vas a coller un sobre destos de sorpresa, vale? Partíamos de non ter alumnos tan capacitados. Sí, sí. Ir aí co puzzle, ademais, bueno, si faz eso, home, non fagas puzzles que sean lacasitos e nubes grises galegas, quero dicir, que sexan moi distintivos, que sexa moi verde, ao final eso que fai é que teñan que falar. Logo, cando fixemos a xornada de polos, ti non sei se estiveches o 2 de decembro, trouxemos como a dúas persoas a dar, además de enseñar as cousas que tal, trouxemos a dúas persoas a dar obradoiros. Un foi un rapaz de Mondoñedo que fai marionetas con papel maché e con cartón, aproveita cartón, porque lles decíamos, oye, outra cousa non, pero cartón tendes un montón, e o outro foi Nicolabra. Si non coñecedes escrito Nicolás Bras, en francés, buscadeo en YouTube. Este rapaz, en Francia hai unha FP, que é unha FP superior, que se dedica, que lles enseñan a ser facilitadores musicais en centros educativos, e o que fan é construir instrumentos. En Francia non se usa a flauta dulce. Algún profesor de música en la sala? Vale. A flauta dulce, hai dudas de que sea flauta e desde logo non é dulce. Entonces, amor non le tengo, vale? Pero non é un instrumento nin fácil de tocar, é un instrumento barato. Que fan en Francia? Construen os seus propios instrumentos, con diferentes cuestións, con diferentes aparatos, con madeiras... E hoxe en día hai unha ventaxa moi grande, que ti lle podes poñer unha pastilla, como as pastillas que levan as guitarras eléctricas, a calquera cousa, e sona. E despois o gravas, o mete a través da mesa de mezclas e podes facer o que queiras. Pois este home fai sonar calquera cousa que vos imaginedes. E ten miles de instrumentos feitos con tubo de PVC. E eu vos aseguro
que o que fixo ali construiu un instrumento en directo cos profes e logo fixo sonar. E están os vídeos colgados, podedes velo, é espectacular, o fai en directo e ademais con un pedal destos, un loop, unha pedalera de loop, é xeneal. Co cal construir instrumentos musicais, ou instrumentos sinxelos, é unha cousa moi moi chula. E logo, o tema de vestidos e demais, e de contar coas familias, alguén de un pueblo no que haxa festa medieval ou festa modernista? Alguén de Sada verá? Non? Ah, vale. Bueno, as festas medievais son la fiesta del renacimiento veneciano del siglo XVII, vale? Porque eso non se parece a roupa medieval ni que les cupas. A festa modernista, bueno, pues es algo entre 1800 y 1950, que, vale, entonces, enseñarlles o que é a realidade histórica, despois vístete como te dé a gana, pero enseñarlles o que é a realidade histórica pode vincularse con estas festas que temos en Galicia cada día máis, porque no fondo nos encanta vestirnos de cousas, xa non vos digo en Lugo que se visten de romanos e estas cousas, de romanos regulinchi, porque a calidade histórica igual a veces tal, pero que é un punto de interés moi interesante e que as familias seguro que llevan a sacar moitísimo partido. Moitas gracias. Aplauso. Quen falta? Venga. Bueno, nós creo que divagamos un pouco, non temos un proxecto tan complexo como... Sí. No, isto. Claro, eu cheguei e preguntei, como vades? Lo tenemos clarísimo, eu dixen... É que a idea inicial estaba ben, o que pasa é que atopamos moitos problemas e discutimos moito sobre as posibilidades de aplicalos. Entón, non quero ser o polemista, pois... Sí, demasiados. Entonces víamos moi posible esas cousas todas en infantil, pero... Entón, nos plantexamos o proxecto desde a reorganización dos recreos, dos patios dos recreos. Entonces, desde a reorganización dos patios dos recreos, pensábamos, en principio, da idea que saliu, que foi, bueno, todas estas tendencias de lupo, etcétera, de organización de espacios, que os nenos fixeran un mapeo, estudiaran cos equipos que temos, ou cos equipos que veñen ás zonas de xogo, que xogos desterrando un pouco fútbol, etcétera, ou plantexando dinámicas de como eles mesmos autoorganizarse, regularizarse, pero tamén que tiveran un espacio neses espacios ou esas aulas, chamarlle aulas makers, neses espacios, novas zonas de xogo. Entonces, falábamos, e aquí tivemos un bo asesoramento nese momento en que tiñamos as cousas moi claras, que podían ben facer instrumentos de modelaxe, falamos e sacamos a idea de funigumi, pois se non a coñecedes. Sabedes o que é o funigumi? Hai que ir máis al proveedor asiático de confianza, con mentalidade máis abierta. Sabedes o que son as planchas de goma eva? Vale, pois a goma eva antes de polimerizar é unha masilla blanda que se vende con nome de funigumi ou algo parecido. Normalmente se consigue nos bazares chinos moi ben de precio. Tamén a conseguides en Amazon, en AliExpress ou donde queráis, pero vamos, calquera bazar chino seguro que a ten, de moitos cores, incluso hai de cor fosforita e demais. Entón, unha cousa moi chula é que modelen con plastilina, porque a plastilina non polimeriza, e entonces poden a usar 40 veces, e cando xa teñen a idea clara e xa teñen practicada, modelala en funigumi. Funigumi queda seca, polimeriza, eso non despolimeriza máis, podedelo pegar sobre a plancha de goma eva sin problema, sin maior historia, porque goma eva ao final é o mesmo, e ten a ventaxa de que cando polimeriza, ademais se bolas saltarinas, e a cousa é máis ou menos redonda, salta, que é maravilloso. Entonces, é un modo de facer os seus propios xoguetes, e a verdade é que os rapaces fan verdadeiras maravillas, e non é tóxico e demais. Funigumi. E por eso Fátima é quen é, eu son o representante do Grupo 5, porque ela explicou funigumi. Despois vimos tamén, bueno, nós tiñamos moi claro certos equipamentos como croma, como cámara, como impresora 3D, que se poden sacar moito proveito, pero queríamos e dábamos un pouco de volta a eses outros equipamentos que si veíamos claros nunhas etapas, pero non víamos claros noutras etapas, e tamén moi acertadamente unha tutorización que tivemos por ali nos recomendou pois como sacar conceptos matemáticos, conceptos sociais, conceptos de natureza en problemas e intentar plantexar situacións
neses recreos que indirectamente plantexaran situacións de aprendizaxe. O sea que basicamente nós empezamos creando unha situación de aprendizaxe que acabou sendo pois, unha situación de aprendizaxe para Unha nós. meta situación de aprendizaxe, porque crean unha situación de aprendizaxe na que o que se xeran son situacións de aprendizaxe para a aula. E tamén é interesante, é un modo moi chulo de traballar. Efectivamente. Vale. Moitas gracias. Nada. Vale, vos comento dúas cousas e de verdad que vos deixo xa escapar, que xa seguro que me pasei de hora, que son as 8. Falta un minuto. Suelo... un grupo. Ah, un grupo. Ah, que grupo falta? Que se escaqueou? Sí, eu creo que están todos. No. No, falta un... Que hora é? Vale, dúas cousas moi rápidas. Moitos falades de códigos QR. Como facedes os códigos QR? Con un programa. Vale. E o programa xera o código QR. E despois que faz? O imprimes? Vale. O sea, creas o código QR enlazando a un drive, a unha web, o que sexa. Sí. Imprimes o código QR para poder... Vale. E se non, e se te digo, fai un código QR con calquera cousa que non sei imprimir? Podemos colorear un código QR? Sí. Podemos facer en punto de cruz un código QR? O punto de cruz é fantástico para traballar secuenciación. Seguro que todos traballachedes en primaria, sobre todo nos primeiros cursos, en infantil, o de colorear ou de copiar, coloreando cuadradiños. Vale, pois iso é un código QR. E iso se pode coser tamén. E se pode coser con fío moi finiño, con Panamá, pero coas arpilleras estas que se poñen debaixo das alfombras para non esvarar, pois podedes facer códigos QR con eso, coas camisetas que rompéchedes no proxecto do grupo 3, por exemplo. E iso atades e iso é un código QR. O sea, pensade coa mente moito máis aberta, que non todo é imprimir. O sea, eu recordo un proxecto moi chulo, se queredes buscalo en internet, a mí me encantou e é unha cousa que podedes intentar facer no centro ou podedes temas de xogos, facer un Tetris analógico. E era, facían en madeira, con pezas de madeira pegadas de cores as pezas do Tetris, unha rampa inclinada, que é relativamente fácil de facer, un trozo de cartón un pouco grande ou o que sea, e unha barra abaixo. E entón un compañeiro arriba vai soltando pezas, e o de abaixo vai colocando. E un Tetris analóxico. Eso son horas de diversión no patio e non se acuerda nadie del fútbol. E é unha cousa super sinxela de facer. E se ademais tendes un centro de FP cerca que teña carpintería, os vai a cortar as pezas. Encantados da vida. As colorean eles. Facedes eso e eso, bueno, seguro que triunfa no patio. Por exemplo, pensando en esta idea de facer patios con máis xogos, que hai maneiras de conectar o analóxico e o digital que se nos escapan. O Tetris, este analóxico, era un proxecto de Codeco, que era un grupo artístico en Santiago, que tamén facía códigos QR cosidos en punto de cruz, e que tiña algunhas recreacións moi chulas de como funcionaba un ordenador con seres humanos. E entonces, cada un era unha cousa. Ti eres a CPU, ti eres o cable, o bus de datos que vai a non sei onde. Ese tipo de cousas que montaban toda unha escenografía, quero dicir que ao final é a obra que propoñía outro grupo por aí de facer unha obra de teatro, pois unha obra de teatro pois era unha obra que explique como funciona un ordenador aos avós. E como funciona un ordenador? Pois sendo nós as pezas do ordenador. Por que vos digo isto? Porque todos os proxectos que acabades de decir se poden conectar entre sí. Podedes tecer fíos que unan uns e outros. Non vos pechedes as ideas de sempre. Buscade facer cousas diferentes, pedide ideas, buscade en internet, mirade por aí o que hai, porque hai cousas superchulas. E non pensedes que a tecnoloxía só ten que ser cacharros. Moita xente, e este é o último que vos digo de verdad, pensa que os polos van de electrónica e cacharrería e tamén, pero casi é o de menos. Así que animádevos, contactade, buscade, dadelle a lata a Emilio, que ten un polo chulísimo aí no CFR, os que non tendes polo, e eu espero ver moitos proxectos en canto se abra a
a nova convocatoria se que se abre canto antes. Vale? Gracias. De todas formas, o que queda claro, creo que a todos e a todas, é que Fátima, como é moi friki, controla mogollón de cousas de todo o que está falando. E iso, evidentemente, é unha ventaxa. Así que nada, nos claustros temos que tirar esa xente friki que temos. Pero vamos a ver, algún de vos me chamou máis de unha vez ao teléfono. A quen non lle fixen caso que o diga? Ahora, a mí non me atendiste. Pero eu, se collo o teléfono un director ou directora, atendo sempre. Normalmente non teño resposta, pero podo preguntala. E chamo de volta, verdad? Que chamo de volta, sempre chamo de volta. Así que... Das poucas persoas na consellería que ten fío directo e que é das persoas que contestas. Sí, sí. Non fío directo, non, lo que sois pesada. Entonces... No, pero sí é cierto que se pode contactar contigo e tú, o que estás dicindo, se non tes a resposta, buscas sempre da resposta. O haber sido equipo directivo tamén influye, non cabe duda, axuda, pasa a ti, pasa a min, pero desas persoas que ten claro onde está. Ahora que ando me poño colorada, que estamos ao servicio deles, é dicir, estamos para dar servicios deles. Sí. Tú estás para dar servicios deles, eu estou para dar servicios deles, e temos que facer, é o noso traballo. Entonces, iso é importante tamén. E iso, e cando teñades ideas tolas e non saibades, bueno, pois me podedes contactar como friki oficial de la Consellería. Non direi quen me chama a friquiña da Consellería. Me podedes contactar e xa está. E tamén non saberei a resposta, pero recordades aquilo que vos decía de que as competencias son resolver un problema co que ti sabes ou co que eres capaz de mobilizar? Pois eu sei pouco, pero teño unha xenda no teléfono maravillosa. E entón buscamos quen saiba e volo paso. Vale? Gracias. Penso que vamos cargado de ideas novas. Moitas grazas, Fátima. O listón da asociación das ponencias penso que sigue alto. Moitas grazas. É un agasallo que temos por costume entregar aos ponentes. Ai, que bonito. Qué bonito. Gracias. Muchas gracias. Ah, sí, pues ya me espero.